Nos queda aínda moito por facer, esa lei está aí, a Consellería de Traballo, o Goberno de Emilio Pérez Touriño, pois impulsou outra lei, que é a Lei do Traballo en Igualdad, para asegurar precisamente eso, que os homes e mulleres realizando o mesmo traballo cobren o mesmo salario, pero nos queda traballo por facer, a verdade, a nivel empresarial, a nivel privado, pois hai moitas, todavía dificultades para as mulleres para acceder a postos de dirección. Aquí na zona rural, por exemplo, nas cooperativas agrarias, as mulleres prácticamente non acceden aos postos de dirección e os postos de dirección nesas cooperativas agrarias, e de aí temos que traballar todas e todos, non, para acadar finalmente a igualdade entre homes e mulleres. Algo importante tamén é a conciliación da vida laboral e familiar. Hai que dar facilidades para que as mulleres, que somos as que cuidamos sempre dos nenos, dos maiores, pois tratar de conciliar esa vida laboral e familiar con axudas, con máis prazas de gardería, con máis prazas de escolas infantís, con axudas á dependencia, e nese camiño vamos a traballar. Pois a xente que queremos vivir no rural, que nos gusta o rural, o problema son as oportunidades, non? Temos que impulsar e valorizar as posibilidades de vivir no rural. Hai que buscar, pois, calidade de vida e servicios, sobre todo, comunicacións e servicios no rural, que se cadra é o que máis notamos en falta. Nos no noso programa, pois, vamos a comprometernos a ir cara á titularidade das explotacións, porque pese a que hai moitas mulleres que traballan no rural, son 20% son titulares de explotacións agrarias. Se ten feito un gran avance, se puxo en marcha o contrato de explotación sostible, o banco de terras para aumentar a superficie de explotacións, e nese senso vamos a seguir traballando, pois, para impulsar o relevo xeracional, para mellorar a cabaña ganadera, apoiando programas de mellora xenética. Eu aí quixera facer un inciso a unha Diputación, a Diputación Provincial de Lugo, o seu presidente, que é un socialista, José Ramón López Besteiro, pois impulsou que na Granxa Galloso Castro se vai a facer aí un centro de recría de novillas. É algo moi importante, moitos gandeiros e gandeiras están levando as súas novillas a criar a Zaragoza. Aquí o podemos facer igual, o podemos facer mellor e podemos facerse cadra máis barato. É un bon proxecto, e neso vamos a traballar para que se poida vivir no rural, para que esas explotacións sexan máis competitivas. Vamos a facer e a promover a creación dun grupo lácteo e establecer un plan específico para o leite, para que o leite acade precios dignos, para mellorar a calidade de vida dos gandeiros e das gandeiras, para que finalmente se peche ese círculo productor-consumidor e para que se poidan alcanzar precios dignos para o leite, para mellorar a calidade de vida da xente que vive no rural e da xente que vive do sector lácteo. Eu creo que o PP non deberá utilizar a lingua como un motivo de confrontación. Eu penso que en Galicia a lingua non é un motivo de confrontación. Penso que aquí falamos galego, falamos castelán, e non hai esa confrontación que quere ver o PP. Eu penso que o Partido Popular vai a ter un descenso importante nestas eleccións, e esperamos que o Partido Socialista acade uns bons resultados, que afiancemos a nosa forza no Parlamento, e así facer que o presidente Touriño e o seu equipo de goberno teña máis forza en Santiago. Eu penso que o futuro de Galicia se escribe co nome de Emilio Pérez Touriño.